dende sempre, as mulleres fomos, somos e seremos un piar fundamental de Galicia. Porque sen mulleres non hai Galicia. 8 de marzo. A lenda propaganda institucional, a realidade para a muller é ben distinta como nola presenta a Xunta. A situación sofrida por Berta Castaño exemplifica como poucas a política do Partido Popular nos diferentes gobernos que conquire, amosando a súa dobre vara de medir no tocante a dereitos básicos para a muller, como os reproductivos, ademais das enormes trabas á conciliación da vida familiar e laboral. O caso da Fundación para o Fomento da Calidade Industrial e o Desenvolvemento Tecnolóxico de Galiza revela que as actitudes patriarcais no ámbito do traballo adoitan vir acompañadas polo acoso laboral, o autoritarismo ou mesmo a represión ideolóxica e sindical. Todo isto da man dun partido que precariza as condicións de traballo e privatiza o público en nome dunha falsa austeridade. A chegada ao goberno de Núñez Feijó, en 2009, supón o inicio do desmantelamento e privatización do sector público, así como dunha campaña de criminalización dos traballadores e traballadoras da función pública. Comeza, ademais, un proceso de axuste de contas e represalias contra toda a oposición interna que poña en causa as políticas do PP. Feijó comeza a purga no sector público. Isto sucedeu durante aproximadamente 6 meses. Eu continuaba a ir ao meu posto de traballo, pero non recibía ningún tipo de traballo que facer. O medo era tal que a xente tiña moitísimo medo de falar, incluso cos propios compañeiros. Nos estábamos nese momento en pleno proceso preelectoral, facendo asambleas. De súpeto empezamos a enterarnos por medio dos traballadores de que se estaban facendo listas negras cos traballadores que acudían ás asambleas da CIGA, porque era a CIGA quen facía asambleas. Nesto, bueno, pues nos presentamos unha candidatura, conseguimos facer unha candidatura e, segundo a xente, se iba presentando unha candidatura da CIGA e iba recibindo carta de despido, ¿no? Dunha lista de 7, efectivízanse 5 despedimentos. En total, provocan 14 ceses, entre os cales se atopaba Berta, naquel momento embarazada. Ese día observo que ás 8, cando eu me incorporo á miña xornada laboral, abro o correo electrónico e non tiña absolutamente nada. Baleiraranme o correo, non? Noutros casos, as notificacións chegaron por burofax durante lúas de mel ou vacacións. Incluso hai algún caso curioso de asinar a candidatura e a media hora recibir unha carta de despedimento. Todo isto pues derivou en que nos denunciamos ante a Inspección de Traballo, hubo varios laudos arbitrais, a Inspección de Traballo recoñeceu represión sindical, hubo varios xuizos. Trátase en todos os casos de despedimentos disciplinarios, incluso alegando desobediencia, e outro, este tipo de motivacións ficticias, ¿no? Covadonga toca, daquela xerenta da Fundación e persoal de confianza do empresario e conselleiro de Economía, Javier Guerra, parece ter unha predilección especial contra a maternidade na súa campaña de despedimentos. Desde entón, cesou 2 traballadoras de baixa maternal, outras 2 durante o embarazo e unha máis na súa reincorporación. Porque eu fui a primeira embarazada en ser despedida, pero despois de min, cada unha das embarazadas que houve no persoal da Fundación foron despedidas nos grupos nas tandas diferentes de despedimentos que foi habendo despois da constitución do Comité de Empresa. Aínda hoxe en día non temos unha explicación racional nin obxectiva de por que se fixo, pero foi así. E cando non foi un despedimento dunha muller embarazada, foi pois dunha persoa que se acababa de reincorporar da súa baixa maternal. Diversas voces deixan en evidencia as mentiras do goberno Feijó, que afirmaba a súa oposición ao dereito ao aborto mediante actos propagandísticos coa Red Madre, baixo falsos supostos de apoio económico á maternidade. Estas medidas de apoio á muller xestante que queira continuar co seu embarazo foron aprobadas polo goberno galego a través do Plan de Apoio á Muller Embarazada 2012-2014, 49 medidas orientadas precisamente a mulleres embarazadas en situación de vulnerabilidade. Por se fora pouco, a xerencia porá fin ao Fondo Social da Fundación, que aportaba axudas por fillos aos traballadores e traballadoras. Despois dunha sentenza de nulidade, Berta recupera o seu posto, por mor do embarazo. A día de hoxe, a reforma laboral do PP permite o despedimento nestes casos, ademais de facilitar os ceses nas institucións públicas. Porén, a reincorporación non é doada, xa que a relegan a funcións diferentes e afianzan unha actitude de menosprezo e acoso psicolóxico e sindical, que se acrecentará coa vitoria da CIGA nas eleccións.
Mentres tanto, continúa a pingueira de despedimentos, desta volta coa colaboración activa de membros de Comisións Obreiras. Os ataques contra a CIGA e contra o traballo sindical real en defensa do persoal viña por un lado e directamente de Comisións Obreiras, non? Porque era a correa de transmisión da xerencia e dos responsables políticos da Fundación. Aí entra en xogo o laudo arbitral contra o censo electoral da Fundación, que nese momento incluía tamén a persoal despedido neses momentos, que estaba nas súas casas, non? Que foi feito conxuntamente pola Fundación xunto, asombrosamente, cun sindicato, que é Comisións Obreiras. Pero isto non é todo. En todo o proceso, a CIGA denuncia que a Xunta entrega I máis D a empresas privadas que supoñen un maior custo para a Administración, ademais de gastar máis de 1 millón de euros en indemnizacións. A día de hoxe, provocan un baleirado da Fundación en favor da Axencia Galega de Innovación, na cal enchufarán os seus afins. O traballo que estaban a realizar nosos compañeros e compañeiras agora van a desenvolver consultorías a través de asistencias técnicas. Hai dúas contratacións en curso, unha para privatizar o que sería o Plan Estratégico da Sociedade da Información, o Plan PEXI, e tamén o Mancomún, que é bastante anecdótico, non? Estamos a falar de software libre, de redes abertas e demais, e xusto son empresas privadas as que van executar estas actuacións. A pesar das sentenzas por cesión ilegal de traballadores e diversas irregularidades, a xerenta Covadonga toca é promocionada directora do IGAPE. É o premio do PP aos seus mercenarios máis fieis, mentras degrada as condicións de vida de opositores ideolóxicos e da maioría social. A situación de Berta continúa a degradarse día tras día, xa que está en proceso unha montaxe para motivar un futuro despedimento. Despois da miña reincorporación forzosa despois do SMAC, comecei a facer traballo distinto ao que facía antes, dun nivel máis baixo. Despois tamén, despois da miña baixa maternal, volveuseme cambiar injustificadamente a temática do meu traballo ata a actualidade. Non volvín a ser convocada a ninguna reunión de traballo, non volvín nunca máis a desempeñar ninguna das funcións que tiña antes. Estrategias como pues, illarme no propio traballo, no ambiente laboral, que ademais é de medo, a xente non casi nin se me acerca a falar por ese medo que teñen, non? De que tomen represalias contra eles, de poder ser despedidas. Entón, pois, todas estas situacións levanme a ter que ver unha vía de defenderme que consiste nunha demanda a nivel xudicial. A pesar de que non é un caso estrano, non? Que unha empresa, as empresas, o Partido Popular, despidan a traballadores, a traballadoras por ir en candidaturas da CIGA, é algo ao que estamos acostumados. Nos, neste caso, propuxemos a candidatura de Berta porque é un caso que se mantivo durante moito tempo, porque a súa incorporación non foi doada, foi moi difícil, sufriu moito acoso no traballo, estivo marxinada, ela foi dou a cara polos seus compañeiros e compañeiras, foi a declarar a todos os xuizos. En conclusión, era unha persoa moi molesta para a Fundación e dende a súa incorporación no ano 2009, despois de ser despedida e ter que incorporarse polo feito de estar embarazada, pois non foi un camino nada doado. O que saco en limpo de todo isto é que o camiño é pois seguir nesa vía de defender os dereitos a pesar de todos os atrancos que haxa, especialmente no caso das mulleres que temos máis difícil, e defender o posto de traballo que temos. Aínda que ela o sabe, continúa a dar a batalla como secretaria da súa sección sindical polos dereitos dos seus compañeiros e compañeiras, amosando con esta actitude a dignidade de quen non se rende e opta polo camiño da xustiza social, a pesar de ser un camiño cheo de trabas, e aínda con maiores dificultades para a muller. Mas aínda seguimos aquí, aturar tempestades de sal.